Bueno, damos comienzo este pleno ordinario de 19 de xullo de 2020. Primeiro punto do orden do día, aprobación da ata da sesión de pleno do Concello que tivo lugar o 21 de xaneiro de 2020. 29. Aquí hai 21, hai el 5 de febreiro, hai el 4 de marzo. Seguimos así, porque vamos de principio de ano. Eu que pide un pouco de gordura. Sí, pero vamos a ter menos a última do outro día. Porque é unha vergonza que sendo tan fácil, con poucos contidos, que non sepamos darle unha formalidade ao tema das atas. Eu desde que pido cordura. É dicir, vamos a ter sapas a cara do medio e non ter amontonados todo o ano, porque senón é... Eu pido daqui que, se facemos as preguntas, contestedes por escrito. Non unha falta de respeto, non se pasou fai un mes. Queres contestar a todos por escrito? Contesta a todos por escrito. Queres contestar a todos de palabras? Xa está, pero o que non pode ser a un sí e a outro non. Hai que ser humildes, hai que ser ou todos igual, a equidade ten que prevalecer. O que non pode ser aquí, como pasou o último pleno, unha vergonza. Era para que lle levantarse. Contestan a min? Pois contestas ao seguinte. E se non queres contestar, contestas no próximo pleno. Non pasa nada. Pero tamén terei as preguntas, tanto as que facemos no noso grupo como as que fan aqueles, para telas. Nós facemos así, entregámonas, dunha maneira ou doutra, depois, pódense debatir ou podes volver a preguntar se non estás de acordo ca resposta. Por tanto, me parece a mí que eu chamo a cordura un pouco ser sensibles. Porque se queredes ir así, en plan de que avasallar, pois non, porque tamén... Ora, andamos, o noso grupo, xa falamos no sentido de que isto se nos dá un pouco de vergonza. De todo este, desde o primeiro ano, parece que estamos... Cando vos, na anterior legislatura, por dúas actas montamos un que está fechas ao defensor do povo. Entonces, vamos a ser coherentes. Entonces, o noso grupo vai a abster, menos na última, que vamos votar non. Vamos votar non, depois, diréis tanto por qué, que só dixo unha hora, pero bueno. Entonces, para sacar este tema, porque hai algunos que xa non teñen ningún contigo, porque vamos ao sorteo das mesas e ao sorteo das mesas. Pero queremos sacar eso do medio non amontonar, porque senón, se amontonamos, eso xa... Bueno, entonces, fago a relación desde xaneiro hasta todo menos a última este de 25 de... Bueno, vamos dun a dun, porque senón non sei compromiso por Galicia. Sí, desde o compromiso por Galicia, bueno, xa con o que dixo Andrés, que ten toda a razón, no último pleno feixen que me parecía unha falta de respeto e un trato de favor hacia o grupo, que decir, os favos preguntas que era o mesmo trato que o outro grupo da oposición. No anterior pleno contestóse todas as preguntas do Partido Popular, agora é cuarto de pleno, e a min non se me contestou nin a primeira. Xa dixe que era unha falta de respeto. Eso, xa que logo, gustaríame que eso que se incluíra na ata do 25 de xuño. É dicir, o señor alcalde negase a contestar as preguntas de compromiso por Galicia e anuncia que serán entregadas todas elas por escrito. Pois ben, que se inclúa eso no ata do 25 de xuño. E nas outras, pois sí, desde xaneiro, febreiro, marzo, maio, xuño, nós tamén vamos a ter que se aproben e xa está. Bueno, aquela vamos a llevar por unhos puntos. César, mira, el último párrafo del acta dice: compromiso por Galicia mostra a súa desconformidade e protesta por non tratar ao seu grupo do mesmo xeito co Partido Popular. Xa que a eles contestáronse casi todas as preguntas que formularon, mentras que o compromiso por Galicia se lle contestara por escrito. Vale, gustaríame que se incluíra susto cando na primeira pregunta o señor alcalde negase a contestar as preguntas de compromiso por Galicia e anuncia que serán entregadas todas elas por escrito. Porque foi o principio a primeira vez que preguntei e dixo eso. Despois, en cada pregunta incidíase en que non se me iba a responder, Sí, pero usted que... Se non hai ningún problema. No, porque si te fijo ya hago referencia que todas las... Sí, pero, vale. Que decir,
no voy a perder, ya lo dije el otro día, Máis tempo en isto. más tiempo do estrictamente Vale, se non- necesario en reflectir o contido da acta. Os acordos se reflicten exactamente e as intervencións se recollen as ideas sucintas que é o que me manda o Sí. Reglamento de Acción, Funcionamento e Régimen Jurídico das entidades locales. Es decir, non vou a convertir cada acta en unha puntualización de aquí que dice Bueno, está recollida a idea e a idea non a vou a cambiar. Delmiro, eu simplemente digo que volvo a decidir aquí no último pleno do 25 de xuño no que estamos votando a acta houve un trato de favor hacia un grupo político, houve diferencia de trato, eu creo que eso debe cruzar en acta. Yo creo que está, Vale, que costo final, a min como representante de Compromiso por Galicia gustaría que na primeira pregunta que dixera o mesmo que dixo o señor alcalde no pleno, que é non vou a contestar as preguntas de Compromiso por Galicia e anuncio que serán entregadas todas elas por escrito. Vale, eu si queres digo, a ver, que eu creo que sois conscientes do traballo que Sí, sí que son conscientes, pero hai cousas puntuais que me gustaría, eu teño que fazer o traballo de mí. No, bueno, o meu traballo tamén son outras cousas. Eu teño que fazer o meu traballo, non digo. Escoita. Eu o que che propoño é que na acta desta sesión recollo esta queixa túa sobre... Digo, para non está cambiada, porque isto significa ter que anular un acta, ter que chamar a Diputación para anularla, volver a facela, que decir, Pero que me chama a Diputación. porque o que está firmada non se pode borrar e iniciar de novo. Hai que anularlo telemáticamente. Vale, pues eso vale. Entón, si te parece ben, digo, Sí, sí, nada tamén, cambiar un acta. Delmiro, non hai ningún problema, na acta. Na acta esta, Perfecto. fai vostede incluir que eu me queixei porque no anterior pleno houve un trato de favor hacia un grupo político e unha falta de respeto hacia un compromiso Luego, si político. quieres, incluso me mandas por correo el texto. Sí, sin Y problema. ya está. Sí. Bueno, entonces vamos punto por punto, porque ou damos por aprobado os 6 primeiros puntos de maneira consulta. Podese facer Compromiso por Galicia vas a estar en todas as actas. en todas. Hasta lo de 25. Sí, en todas. ¿O del 25 también? Sí. Entonces, en todas las actas son Hasta o punto número 7, hai abstención por parte de Compromiso por Galicia, non? A de 29 de xaneiro, a de 5 de febreiro, a de 4 de marzo, a de 9 de marzo, a de 27 de maio, a de 15 de xuño e a de 25 de xuño. bien, entonces todas as actas se aproban, excepto o 25 de xullo se aproban, co seguinte resultado: votos a favor 4 do Partido Socialista, votos en contra ningún, abstencións 5, 7 abstencións. E a do 25 de xuño se aproba por 4 votos a favor, 2 votos en contra, 5 votos en contra, non se aproba, Non se aproba. non se aproba. A ver, non se aproba aquilo... Pero nós ponemos encima de mesa moitas cosas. O que pasa que, por parte vosa, non dades ninguna alternativa. Estás encerrado na vosa burbulla, que agora é tan famosa encerrarse na burbulla, e digo por qué. A ver, primeiro non se cumpre o reglamento. Falaba antes o secretario do reglamento. Cando convocados, cando vos dá a gana, unha comisión informativa dun miércoles para un viernes, se son as 4 e as 4, se é as 8 da mañá, as 8 da mañá, se é as 6 da tarde, se é as 8 da tarde, Falamos, e dixemos que estábamos os dous en Negreira, os dous grupos, me refiero, porque sabíamos na comunidade, dixemos que nos poñemos a disposición, para ser o lunes, para ser o martes, para ser cando fixera falta. Nada, cerrados en banda. Andrés, non é cerrado sen nada. Espera, dice que acabo depois, se queres, porque aquí se non queda. Cando estades convocando o pleno convoca o alcalde. O secretario ten que ter a documentación en secretaría. O que non pode ser é que estemos sempre aquí no outro. Os reglamentos son 2 días hábiles. Se me convocas ás 13 ou 11 no miércoles, conta os xoves e conta o viernes. Entón ten que ser o lunes. É así, o non, secretario? Pero eso es un pouco día 21. A mí me llegó a las 13 o 11 del miércoles. Eso xa non é algo que controle. Bueno, pero non é que controle, sí. Eu estou dicindo o que nós sabemos. E aquí hai varios que tamén. Entonces, mira, notifico, puso a vosa disposición. pero despois hai unha cousa. Posta a disposición o 21 do 7 de 2020. 21 do 7. Que estamos a falar o 21 de sexto, pero vale, igual. A mí O 21 do 7 foi o marco. Un miércoles. Bueno, A ver, pero eso non o podo controlar. Que eu non podo facer outra ya, cosa. pero a mí eso é un tema que non vai con nós. Vai comigo. Será con aquel, quen convoca? Quen convoca? Por calma. No,
alcalde convoca. Quien notifica son eu. Bueno, pero o alcalde convoca. Eu notifiquei E o alcalde non lle costa nada, como facíamos, de chamar por teléfono e decir, vamos ver a tal hora. Creo que é o máis sensato. É así que fixamos costar, A ver, eu falei con vos, comentáchesme desa hora que non vos vinga ben o venres, eu expliqueivos por que tiña que ser o venres. Porque o secretario estaba no tribunal o xoves, o venres e o luns. Un tribunal onde facía probas, onde non podía estar nos dous sitios á mesma vez. Entonces, non era un capricho, é que non había outra opción. E de feito, despois de falar con vos, eu comentei co secretario, evidentemente, que non había espacio físico porque tiña cada 15 minutos unha persona para entrevistar. Entonces non había opción. Eu creo que aí foi todo de maneira cordial. Non había forma de cambiala? Pois non había. Que lle vamos a hacer? O secretario non pode multiplicarse. Eso... Se eu entendo que pode estar... Que aquí podías facer o luz, desde as 8 da mañá, conforme se convoca alguna, hasta as 9 da noite se pode facer. E ainda que non se cumpra, porque xa dixamos aí, que non se cumplan os 2 días hábiles, dixamos. Pero che digo que o luns non podía o secretario. Todo o día non se pudo. Home, Nin o mar, é que non está todo o día aquí. Eu non sei cal é a parte que non entendemos. Andrés, un salín de traballar o lunes ás 10 da noite do Concello do Quixón. Vale, pero eu digo unha cousa. De feito, cando o alcalde me dixo, me ofrecín a facelo o sábado, que era festivo, que, bueno, non hai ningún problema, me acerco en un momento, pero... Pero os sábados se dicen que era enviado. Claro, porque era o Si non, tiempo... vamos a... Decir, Pero, a ver, cando non hai voluntade no primeiro momento da chamada, depois xa é o segundo. É igual. É así, Antón, pero vamos a ver, cal é a razón de que un día convocamos unha mesa de contratación para as 8 da mañá? Pero vamos a ver, se convocamos a mesa de contratación ás 8 da mañá é porque temos un problema cos horarios da Secretaría. Sí. E temos que adaptarnos Non me digas aos horarios que temos. non me digas a mí para as 8 da mañá, porque aquel día que dixetes ás 8 da mañá estaba o señor que era o presidente da comisión e dixo que tiña moito ou que tiña que incorporarse ao traballo e botou aquí toda a mañá hasta as 12 da mañá. Pero que ten que ver unha cousa cada Non, era por él, non era por ti, era por él. Bueno, pero ele terá os seus problemas. Pero era ele o presidente da comisión. Que quer que lle diga eu? Bueno, entonces, como que se porque non podía estar. É dicir, vamos a ser sensatos, é dicir, convocamos, poñeron de acordo, somos 3 pazas, non hai 12. Entonces, eu creo que é a cordura. E depois é o que te digo eu. Se facemos as preguntas uns e outros, ou contestas por escrito ou contestas verbal. Vamos a ver, onde pon que eu contesto por escrito, eu podo contestar por escrito e podo contestar por verbal. Sí, porque a falta de respeto e humildade é para todos. Non é falta de respeto, non. É equidade. Non vai por aí. Quero poñer por aí, pero non vai por aí. Non chegou por aí. Non chegou, eu non diría. O debate creo que non dá para eso. Pero é que non é o debate nada. É que ti faz as preguntas e depois contestas no próximo día, mandan as preguntas e contestadas no pleno. É que non contestadas no pleno. Tens que poñelas, o que contestas no pleno por escrito. Porque igual o que dixetes o outro día xa non vamos a decir por escrito, porque iso te pasa así. Pero o que dixen o que contestei no pleno figura de acta. Non quero discutir en ese sentido, que queres facer algo mixto. Vale, pois ben. O que pasa que se nós pedimos cordura e pedimos algo é dentro da legalidade. E se queredes incumplir, que estuveches hasta agora case este ano convocando cando vos dou a gana e depois convocaches o pleno case o día anterior ou as comisións o día anterior. Entón, se cumplimos, e se non cumplimos, o que pedimos é, unha vez que deixamos de poñerlo de acordo, se nos dá un coste non hora, vamos a tratar de cumplir entón. Estémonos para non deixar aí colgada... Tamén en torno da licencia dos hechos. Sí. Entonces, aprueba. Non queremos deixar as colgadas porque parece que somos un malo de película e ao final é que se nos dá hasta, non sei, non son de xaneiro ter aí todas montadas. Entonces, aprueban todas por 4 votos a favor, 0 votos en contra e 7 abstencións. Pero ves que corregires un pouco a maneira de... Hombre, a ver, eu creo que un máis sincero, e isto off the record, eu creo que o mellor que poñades de acordo de decir, oye, mira, as comisións informativas pois os sobres. Pero vamos a ver, Delmiro, digo, chamar a Delmiro. Si convocas ordinariamente, convocas ordinariamente. E se non tamén non podes facer comisión informativa... Pero si foi convocada ordinariamente. Claro, xa te digo eu. Se convoca ordinariamente pode consultar. E se non faz urgente extraordinaria a víspera do pleno. Non pasa nada. O que pasa é que, cando non queremos dialogar, non queremos falar, facemos así. O
Porque isto está pasando continuamente, non foi dunha vez, Porque isto, eu e aquí estamos dous que, cando se facía anteriormente, eu chamaba a eles para poñer que hora convocamos, se era 1:30, se era 2, se era 2:30. Porque a circunstancia de cada un tamén pode dar. Eu chamaba antes, ou non chamaba antes. E agora, pois, vale, xa está. Ben, continuamos. Punto número 8. Plan de igualdade do Concello da Baña. Ben, temos un plan de igualdade que ven dende o 2011, pois prorrogando en distintas fases. Estamos ahora mismo no terceiro plan de igualdade do Concello da Baña, que pon por manifiesto o compromiso de adquirir e de dar resposta a negada igualdade real e principalmente que dar continuidade, que decía antes, ao traballo destes 11 anos. Este terceiro plan de igualdade está feito dende o 2018, serían 4 anos. Estuvemos buscando, de feito preguntóselle o anterior alcalde si estaba aprobado en algún pleno, comentaras que igual estaba en algún asunto de goberno, non encontramos documentación que o acredite e necesitamos, bueno, pues para cumplilo, para levarlo a cabo, aprobarlo. Un plan de igualdade que, bueno, xa estaba adaptado, xa estaba funcionando, non vamos a decir que estuviera funcionando porque había uns calendarios pendientes de actuacións e creo que, bueno, hasta a fecha non había grandes cousas feitas, pero necesitamos que pase por pleno para aprobarlo e a partir de aí pues, empezar a levarlo á práctica. Señor secretario. O que busca é aprobar inicialmente o terceiro plan de igualdade de oportunidades entre mulleres e homens do Concello da Baña. En segundo lugar, abrir un período de información pública por prazo de 20 días mediante anuncio publicado no tabuleiro de anuncios na sede electrónica do Concello e no boletín oficial da provincia da Coruña para que os interesados podan presentar alegacións que estimen pertinentes. E en terceiro lugar, que de non formularse alegacións ni reclamacións, o acordo inicialmente adoptado se liga automáticamente a definitivo. ¿Quieres comentar algo? Estaba, non lle vou dar máis votos porque eu acordo-me que unha das tendencias que poñen para o tema dos obradoiros son os plan de igualdades, entre outras cousas, tanto para o juvenil como para o outro. Sí, de feito, nós ahora encontramos con esa dificultad que non encontramos nada que acredite que este aprobado E si temos que traerlo se enviou e se presentaron algo por algún sitio da casa estaba, que eu me consta, Manolo creo que tamén se acorda de que na Junta de Goberno local aprobou, si despois non se... Bueno, eu tampouco non quero redundar no que xa se falou anteriormente, nós non podemos asistir á comisión informativa, dixen que se pola tarde que non podía asistir, daí tampouco, non podemos asistir á comisión informativa. Sí que me gustaría que se consensuara un pouco máis o horario, non costa nada chamar, mira, parece ben esta hora, non, pois falando de hora. Creo que se iso sempre, creo que non coste ningún traballo. Nós, en concreto, neste novo plan de igualdade, tamén vamos a abster. Procedemos a votación. Votos a favor. Votos a favor? Votos en contra. Abstención. Ben, punto número 9. Reparación da memoria dos represaliados da Guerra Civil e da dictadura franquista na Baña. Ben, aquí hai unha solicitud de Asociación Alfonso Gans para facer, bueno, un acto de reparación da memoria dos represaliados da Guerra Civil e da dictadura franquista no Concello da Baña. Creo que se puseron en contacto con todos os grupos políticos. Farase un acto o día 17 na Casa da Cultura, onde se porá unha placa en conmemoración, se atendes o texto, sería algo así como na memoria da veciñanza da Baña que foi vítima da violencia do golpe de Estado de 1936 e da dictadura franquista en San Vicente do 17 de agosto de 2020, día da Galicia Marca. Bueno, o poste que supongo o Concello vamos a colaborar con él, que a placa en sí, que creo que todo coste 330 euros máis ir. Si queres comentar algo, bueno, señor secretario.
A proposta que se trae, en primeiro lugar, colaborar coa Asociación Cultural Afonso Áñez na organización dun acto de reparación da memoria dos represaliados na Guerra Civil e na ditadura franquista no Concello da Baña, en San Vicente, o 17 de agosto de 2020. En segundo lugar, financiar o acto e os custes de instalación dunha placa que conmemore na memoria da veciñanza da Baña que foi víctima da violencia do golpe de Estado de 1936 e da ditadura franquista, en San Vicente, o 17 de agosto de 2020, e da Galicia Marte. Queres comentar algo? Hai unha proposta, hai un diálogo da directiva da Forseas, todos algunha reunión xa, depois hubo un comentario dos portavoces, estamos de 17 de agosto, casou. Sí, van a concretar, porque só está organizando Bruno e despois vamos mandar a tu sí, 11 medio, porque está pendiente de que yo confirme a presencia dun historiador, vale? Entonces, xa vos lo comentará, xa vos mandará a todos. Por parte do noso grupo, pois, colaboraremos e estaremos aí, pois, hacemos má clase. Sí, dentro do compromiso con Galicia estamos moi de acordo, vamos votar a favor, sempre comentamos que estamos a favor deste recoñecemento tan necesario que de justiza facelo, xa o comentáramos nunha xuntanza na pasada legislatura, que foi no 2015 ou 2016, estamos moi a favor e vamos a votar a favor, como non. Outros a favor? Unanimidade, non? Sí. Ben, pasamos ao punto número 10. Modificación da ordenanza fiscal reguladora do prezo público pola prestación de servicios de punto de atención á infancia do Concello da Baña. Bueno, esta modificación faz un pouco, bueno, porque a ordenanza que estaba, era databa do 2013, aquí con 13, pero bueno. Unha ordenanza municipal, tras o tempo transcurrido, vemos que fai necesario adoptar, pois, digamos que conceptos e precios dependendo da situación, non? Entonces, como non había forma de modificar pois esos precios, tenemos aquí para aprobar, bueno, esa modificación. Señor secretario. Se propón aprobar inicialmente a modificación da ordenanza fiscal reguladora do servicio público por a prestación do servicio de punto de atención á infancia do Concello da Baña, engadíndolle un novo artigo 4. En segundo lugar, iniciar un período de exposición pública do expediente e publicar no tabuleiro de dichos da Casa do Concello na Boletín Oficial da Provincia de Coruña por un prazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinar e presentar as reclamacións que estimen oportunas. E, en terceiro lugar, elevar a definitivo o acordo que inicialmente se adopta de non presentarse reclamacións ou alegacións á aprobación inicial. É solamente que é o precio público. Sí, sí. Vamos a ver, aí hai unha cuestión que eu me gustaría comentar, independente de que se adapte o precio público, hai unha cuestión de orden que me parece que a mellor pues, non gastarse aí, que é ser gratuito o segundo fillo. Sabedes que Eso preguntamos a Xunta, que ainda nos deron resposta, porque a Xunta, efectivamente, nas escolas que son de titularidade, nas guarderías que son de titularidade da Xunta, sí que o fan. Entonces nós, Patricia, bueno, a persona educadora familiar que levou o tema, se lles chamou e non souberon darlle resposta. Dixeron que por o momento non lle podían dicir nada, pero que estamos en proceso, porque efectivamente nós tamén queremos facelo equitativo igual que fai a Xunta, pero claro, queríamos que nos deran unhas pautas e polo momento desde a Xunta de Galicia os responsables dixéronnos que polo momento non nos podían dicir nada. Bueno, eu, na pauta non sei se é da Xunta de Galicia, onde eu o único sei é o acordo, o anuncio de que cando en abril, dixo que a partir do 1 de abril a de titularidade pública, que xa era de Galiña Azul, pero a partir do curso 2020-2021, tanto sean municipales como as concertadas como todo outro tipo, entrarían tamén en vigor a gratuidade. Sí, sí, no momento que se confirme e se faga. Entonces, no, eu digo porque xa, os vellos só están levando. Claro, pero aí entraba en eso salvo a Xunta, pero quen fai cargo ese coste? Sabes, do segundo fillo gratis? Asume o Concello ou asume a Xunta de Galicia? A Xunta de Galicia que non sabe dicir se o asumen eles ou asumimos nós.
Que eso foi o que lle preguntamos desde que eso saliu. Sí, pero eso, bueno, por lo que eu teño entendido, Claro. é unha axuda que concede a Xunta de Galicia hacia o Concello cando é gratuidade. Iso é por menos o que teño. Pero por lo menos non Está teñen pendiente que de que nos confirme e que nos... Nada. Vale. Procedemos a... No, nos abstención. Non sei tenemos este porque nos entendíamos que íbamos llevar, pero non é por educación pública, xa é para todos nosotros o mismo rol. Abstención. Sí, abstención, sí. Modificación da ordenanza municipal reguladora da prestación de alimentos. Ben, aquí pasa un pouquinho do mismo, esta sí que do ano 2013, faz necesario adoptar unha serie de mellores técnicas para a súa aplicación. Isto ven directamente dos asuntos sociais, de servicios sociais, que nos aconsellan modificar, pasar por en vez de por salario mínimo, levar ao IPEN, e unha serie de modificacións aquí para, incluso para facer a solicitude, porque da maneira que se estaba facendo, pois era un pouco, non era moi, non vamos a decir viable, pero si era moi engorroso. Desta maneira, pois inténtase que o procedimento sea máis sinxelo e máis fácil de xestionar. Señor secretario. Proposta adoptar o seguinte acordo. Aprobar inicialmente a modificación da ordenanza municipal reguladora da prestación de alimentos, dando unha nova redacción aos artigos 2, 4, 5, 6, 7 e 8, incluindo un novo artigo 10. Segundo, iniciar un período de exposición pública do expediente e publicar no tabuleiro de dictos da Casa do Concello no Boletín Oficial da Provincia de Coruña por un prazo de 30 días hábiles, dentro dos que os interesados poderán examinar e presentar as reclamacións que estimen oportunas. En terceiro lugar, elevar a definitivo o acordo que inicialmente se adopte se non se presentan reclamacións ou alegacións a dita aprobación inicial. O único que eu vexo aí é que aquí tamén antes así vai un pouco polo IPREM, era o informe da traballador social, neste caso a traballador social, pero sempre tamén hai dudas a veces de alguna ou algún persona que ao mellor pois necesitamos ao mellor calquer informe externo, é dicir, por factores externos. É dicir, non, eu pido unha axuda e está, pois, ten unha lei de pinos de, é dicir, factores externos que moitas veces se confrontaba ou se pedía para, bueno, se era necesario, pois, para dar os alimentos ou... Eu entendo que tamén, pois, se hai, non sei se está na redacción, porque entendemos que o informe social é o que prevalece, pero, ao mesmo tempo, calquera dúda tal, pois, podese convocar por unha comisión normativa para que, porque isto nos pasaba antes, para que decidíamos nós, veña o informe, e depois pedíanse informes externos, pois, un veciño ou alguén, para saber moito máis do que nós podemos saber desde aquí. A resolución propone que sea servicios sociales quien emite informe social, entonces se decide sobre un informe. Exactamente, pero digo, se hai calquer duda que se presenta moitas veces do informe social, que duda, que pode dir, bueno, non o teño moi claro, tal... Hombre, son criterios máis bien objetivos. Non, a ver, son criterios de informe social. Se que non hai, pero digo que a veces pode haber un caso, dos casos. A ver, eu, a miña experiencia como interventor secretario, que normalmente o criterio de servicios sociales sempre se tendemos a favor del que es la mano ayuda, que creo que es lo lógico, humano, todo. Bueno, pero nós estamos falando que vamos a Xunta de Goberno local, pedimos informes externos para evitarnos de que os alimentos os leva a mellor persona que a mellor necesitan outros máis a mellor que a que o leva, para evitar ese tipo de axuda. É dicir, xa sabemos que o 99% é o traballador social, neste caso, o traballador social. Bueno, quere que se añadir algo en concreto? A ver, eu digo que en caso de duda de algún Claro, usuario... digo, porque así poñémoslo, queda redactado... Pero eso hai unha cousa que non nos queda claro. Vos poñedes aquí que se vai poñer, e chega depois a publicación no BOP e non se pone lo que se dice en el Por proyecto. eso, para que non haxe ese conflicto, ahora mismo temos aquí o secretario, toma nota se queremos poñer alguna modificación e antes de que se faga pública, poñemos esa modificación, se queredes, neste caso concreto, que figure algo. Fagamos sugerencia, que é esta, faremos sugerencia, nada máis. É dicir, en caso de duda
do informe social, que o informe social... Redactamos algo así, como vedes vos, non sei. Me parece ben. Parece que vamos a texto non mande por correo electrónico mañana. Parece. Todos, Sin problema, estamos todos de acordo? A ver, sabemos que el 99,9 é el informe social. Pero sempre hai un caso, dos casos que hai dudas. Non surgió, surgirá, Si tanto la idea se trata en caso de dar una ayuda, porque a lo mejor é puntual ou non puntual. un informe de servicios sociales contrario, un pouco respaldar esa ayuda que se da. Si é a favor do informe de servicios sociais, xa está, xa non hai... Entonces, está. Pero digo que hai informes que a veces queda colgado porque non sabe máis, é decir, le dice 4 cosas e non ten... Sí, vamos, o informe ten que decir sí ou non. Exacto. Pero tamén hai outras cousas que a veces un informe social pode equivocarse no sentido de que hai factores externos que ten outras cousas que pode comprometer. Sí, que vamos a hacer por sí. Vale. Vamos a parte. Vale, sí. Entonces, dámola por aprobada, as pensas de que lle dedes ok esa coletilla para aumentar aí. Podes facer así? O sea, votamos todos votades todos a favor. Espera, nos abstemos. Vale. Nos abstemos. Sí, nós esperamos tamén a coletilla. Sí, pero, a ver, aquí hubo unha vez, un momento que se dixo que se iba a introducir unha coletilla, estou esperando pola coletilla. Publicouse o que trocaches aquí, naquele momento. A ordenanza do... A de chance. A larga de chance, exactamente. A larga de chance. Se la que nos ibas a mandar antes de publicarla, está logo, Lucas. Estamos... Claro, pues lo que facemos así. Tenemos pendiente... Entonces, Queda pendiente por sempre pleno, logo. Pero... Bueno, a intención era de sacala porque ten que pasar a exposición pública, etcétera, etcétera. Votámosla con compromiso de que vos pasamos ese texto. Parece vos ben? Pero a experiencia nos resultou de outra maneira que non é así. Por eso vos digo, queredes que avisemos encima da mesa para o próximo pleno ou dámosla así por ben? Eu creo que é mellor introducir a coletilla aí e a traes ao próximo pleno. Vale, perfecto. entón, deixámonos sobre a mesa. Sobre ben, sí. Bueno, pasamos a parte de control. Toma de coñecemento da resolución da alcaldía ditada 513 de suño 24 de suyo, que estaba na vosa disposición. Punto número 13. Toma de coñecemento do reparo de legalidade da Secretaría de Intervención ditado 113 de suño 24 de suyo do 2020. Señor secretario. Vale. Punto 14. Mocións do grupos municipais non mínimo presentadas e non mínimo de ausencia. Dámoslo por saltado. E o punto número 15, robos e preguntas. Eu por operatividade, é unha conferencia que te non salgo, por operatividade. Se queres contestar, contesta, pero se non é mellor que contestes e contestas para que quede reflexado despois, nos mandas as preguntas e así xa sabemos de que vai, porque se non ao final, unhas que deixas, outras que non deixas, outras que tal. Porque eu, por exemplo, na anterior pregunta é por idade. Solamente dixaxe 4 palabras. Para evitar ese tipo de conflictos, as preguntas vamos a contestarlas por escrito para o próximo pleno. Bueno, pero vos nos den para Sí, que... perfecto. A ver, aquí na primeira pregunta, máis que nada, era o robo que se puxen de manifiesto, que era sobre todo o tema da legalidade das convocatorias. Sobre todo, o acercamento moitas veces que escae o mención. Eu, máis que nada, pediría moitas veces que para este tipo de temas unha chamada, o diálogo e falar vale máis que todo a legalidade. E sabemos da legalidade, pero ao mesmo tempo sabemos de que hai circunstancias que poden complementar. Por tanto, exigimos que se teña en conta cumprir ca lei. O sea, é algo que antes demandabades moito vos cando estaban na cuestión. A segunda pregunta, esta é unha pregunta xa. Eu, poñendo manifiesto a vergonza que me... A ver, os parques infantiles, levamos un mes que falamos dos parques infantiles. Poñer unha cinta, sí, poñer unha cinta, pero é unha cinta robada. Eu vim por aí concellos pequenos e non tan pequenos, donde desinfectaron o servo comprobante e teñen un dispensador de gel pegado ao
resposta dos columpios, por exemplo, o do novo. É tan difícil facer eso. E temos todos abandonados, e todos quietos. Hombre, eu pediría un pouco de cordura, porque esta é a sensación que estamos dando, de abandono, desidia, non se produce ningún corresponde de desinfección, non se paga un comprobante de desinfección, non se instalan os dispensadores de gel, só hai unha cinta, en algún caso xa non hai cinta. O que fai mellor das eleccións, a cinta está no columpio, pero o tobogán, isto requiere máis, algúns columpios ou algún parque infantil, eu sei que son das asociacións de vecinos. Entonces, como a xente, para mí é un desastre esa actuación que elevamos tempo, se non se atua agora no verano, que onde sobran os rapaces, onde poden ir, por exemplo, outro día ali en San Cebán, que estaba aí na plaza, era un domingo. Os rapaces estaban avisando os pais que non, porque claro, os rapaces iban para dentro, ven ali unha cinta, pero a cinta estaba guai avaliando. Por tanto, eu pido que, agora non digades que non é por tempo, nin é por avisar. O que pasa é que levamos un tempo de un mes inteiro en máis actuación. Entonces, para as asociacións. Os columpios do Noroeste son propiedade da Asociación de Veciños do Noroeste. Igual que os de Fiopans son da Asociación de Fiopans. Axudaron ao Concello a instalarlos, pero son propiedade da Asociación de Fiopans e da Asociación do Noroeste. O presidente non ten constancia de nada, de que lle falaredes en absoluto ninguna chamada ou dicirlle, mira, pois poñemos unha desinfección diaria de alguén que viva cerca para poder facilitar nun concello rural nos meses de verano que os nenos poden utilizar o parque. Xa sei que hai moitas cousas importantes, pero co tempo que levamos o parque ca cinta, hasta a miña nena de 2 anos di mamá, os columpios siguen ca cinta, sin moller así. O peor é que ni siquiera son do concello, son da asociación de veciños, non preguntachedes nada. Outros concellos, como documenta Andrés, ten un cartel, ainda non ten o dispensador, teñen un cartel. Desaconsella o uso por motivos de salubridade, o que se vale, e se non pon aforo limitado, non acudan os pais só con menores de 3 anos, lavan as mans antes de entrar e ao salir ou desinfecten. Entón, calquera adulto, eu con a miña filla ou outro cos seus, botalle gel ao neno ou a nena antes de entrar e ao salir, como fixamos nos lugares que estamos visitando por aí. A nena sempre me di, mira, este ten cinta, mamá. Non, hai que desinfectar as mans. Sabio ela con 3 anos. E o noso non se preguntou, insisto, a ninguén. A asociación non tivemos arte ni parte, é dicir, quedámonos, tuvimos ali unhas cintas e que temos prohibido paso nada do que é noso, ainda por encima. Pois, por lo menos, facer un pouco de, é dicir, coller o inventario, ver o que é propiedade do Concello, ou falar un pouco das asociacións, que cando estabades na oposición, tantas veces alardeábades de que nós non comunicábamos ni falábamos coas asociacións. Pois, por lo menos, algo disso. E, sobre todo, iso, que é un Concello rural, que non creo que haxa tanta... Son 15 parroquias, non hai nin 15 parques infantiles. Tamén non creo que sea tanto traballo. Entón, pois era, un pouco veo a evaluación disso. A seguinte, despois, tamén é un caso partido, pero este xa é peor. Despois de moito tempo, os contenedores marróns, identifiquei-os, aquella foto que a teño aquí. Ali apiladiños, ali quietiños, non vos movades, que aquí estamos. Vos sabedes que hai un convenio firmado con o medio ambiente, donde cando un convenio firmado era para cumprir unha serie de requisitos, hai o programa ese quitar a chave, onde pode dar a chave un fino para meter ali, sobre todo é para tratar de reducir o que é o resto de comida, meterlos ali, facer o compost, e que non vaya tanto peso para o... Só dixamos 2 ou 3 veces, siguen ali quietos. Un ano inteiro que te cito no mesmo sitio onde por tanto, hai que informar, hai que tratar de darlle explicación e concienciar a veciñanza do programa este que quitar a chave, e, por lo tanto, non deixemos o abandono total aí. Se parece que aquí os contenedores hai o verde, hai o amarillo, hai o do vidrio, hai o marrón, hai o do aceite, hai algo, porque senón non concienciamos a xente. Todo isto vai en debate. Por tanto, me parece a mí que é lamentable despois dun ano, 13 meses, ali está. Entonces, se non fija algo no convenio que se firmou, porque ao final despois redonda non viene en perjuicio do que sempre do concepto. A pregunta número 4. A obra do Hidario, que xa se falou xa no anterior, eu pedín copia expresa do trámite do expediente.
non é dicir que vai ver, eu pedín copia. Temos dereito a oposición de ter unha copia do trámite do expediente. Non digades aquí, vai te verlo ali. Vou non ver, podo verlo, pero pedín copia. E tamén pido, e digo desde aquí, se comunicou esta situación á empresa adjudicataria. É unha pregunta. E se paralizou todo tipo de actuación hasta que se resolvan as alegacións. Se fixan as alegacións, bueno, pues paralicen hasta que se resolvan. Porque senón entramos en unha discordancia. E aí, o secretario, que me diga si é así, non vamos a ter a consignación, non temos a consignación, se non nos dan a consignación, non temos a consignación. Xa é outro trámite. Por tanto, exigimos que se lle comunica, que se diga a verdade á empresa para evitar temas maiores e que se paralice todo tipo de actuación. Non podamos e non agrandemos a bola de neve deste tipo de obra, porque ao final nos vamos a encontrar de que do que tiñamos na man parece que desaparece e ao final ainda vamos ser nós porque teñamos que pagar as consecuencias de todo eso. E non sigamos perdendo subvencións. Por favor, que parece que é continuo. Pregunta número 5. Que pasa coas horas que nos deron do SAF, 1378 horas? Porque non se utilizan, non se fai un informe necesario, non se fai todo o trámite para que os usuarios podan dispoñer dese tipo de horas. Foi feita a pregunta xa por compromiso por Galicia. Non sei se contestaches ou non contestaches, o que sí é que dar ese tipo de obras é unha labor social imprescindible e necesitada para os nosos usuarios. Porque se esas horas non se utilizan, vai chegar o momento que non as quites. Non as utilizamos nós e van por outro sitio. O que non pode ser é que a cantidad de demanda, que a cantidad de necesidades, que a cantidad de labor social que se pode facer con este tipo de obras que teñamos aí todas apalancadas. Pasa igual que os contentores. Témonos aí, non, utilicémolas. Pregunta número 6. Hai bastantes usuarios, que digo bastante non é que digo 100, digo, como yo nun grupo xa de 10, 12, de xente que están tomando medicación que ao mellor necesitan un esforzo económico eles. Por exemplo, hai tratamientos que hai xente que está con un tratamento cada 40 días a costa de 213, 214 euros. Unha presión de 600, se aplicas todo eso. Entón, desde aquí, nos propoñemos solicitar un convenio co Banco Farmacéutico Galego para poder axudar neste tipo de asuntos, é dicir, a compaginar o coste de medicinas por parte do Concello e outra 50% por parte do Banco Farmacéutico. Hai Concello que xa fixemos ese convenio. Eu creo que estas persoas máis vulnerables, máis necesitadas, e que se todo ten un coste sobrevalorado, é máis costoso. Non estou falando de unha aspirina, nin de unha aspirina, nada, pero hai tratamentos que, eu sei, 213, hai outro de sueldos que ten 320 euros que pagar tamén, porque é un que cubre a Seguridade Social, por tanto, eu creo que desde o Banco Farmacéutico, que hai unha obra tamén encomiable, pagamos e adherámonos a este convenio para facer e tratar de paliar esta situación. Número 7. Vemos a actuación que fixamos en Villaractor para nós. O que solicitamos é, se hai unha memoria, se hai un presupuesto, se hai algo, o que digo é que a veces fanse as cousas un pouco xe a lixeira. Está ben bachear, e hai que bachear porque se hai bache. Ora, hai bacheos e bacheos, se a carretera non necesitaba facer o que se fixo. Eu estou dicindo as preguntas ou as demandas que me chama a xente que é un peligro, para mí non é un peligro. Botar a gravilla, toda a historia, encima dun arrembrado, é un peligro. Co tempo non marchará eso, supoño que marchará, pero é un peligro. O que non se pode facer é que ahora mesmo con ese contexto que ten os veciños dados, peligroxar tamén a carrera, por tanto hai que ter cuidado. Que fais a lixeira, fais rapidamente, bueno, hai que bachear con un sentido, e o mellor hai que facer de outra forma. Número 8. Este creo que é algo quizá retórico é que seguimos protestando, por decir así a palabra, pola ineficacia, pola desidia ou polo que, o tema dos madeireiros. Se non somos capaces, a ver, eu quería ver algo, un gesto, unha chamada de atención ou algo de algún madeireiro
no tempo isto que levades, que moito falabades antes e agora non facedes ni un. Hai que ver como están por aí os camiños, como están as entradas. Este de Nantón só dixen fai un mes. Eu creo que nadie lle chamou a atención. Solamente pediría eu que pasara o vigilante de carreteras que iba a acordarse o badereiro da madeira, como lle pasou xa, cando depositaron frente da Ribuchaín na margen dereita, que depositaban antes. E depois pidemos que vayamos pola carretera, e desde Fiopans hasta Troitosente, polo margen dereita, pola izquierda, onde está depositada, as ramas, co perigo que hai agora no gran do lume. Ali tiran un betillo e aquel arde hasta a esquerda. Iso é algo que é inusual. É dicir, o abandono é total, e a desidia é igual. E depois aquí, o Troitosente é un exemplo. Pero poño o Fampouso, poño arriba, poño o Guarneiro, poño o Campego, poño o Bigobó, dicir, donde por onde andan, de fan todo. Home, arriba da Pecina, pediríamos que agora os camiños como estaban, e como está antes iba o coche, está arriba. Agora mesmo, depois de que baixou a madeira, eso está intransitable. 9. Seguimos insistindo no tema da sentencia que obriga cos traballadores do Concello. Solicitamos varias veces unha xuntanza dos 3 grupos para tratar este tema. Eu xa non sei como dicirlo. Dígolo de unha vez por todas. Falemos, dialoguemos, non esperemos despois as consecuencias de sempre. Non nos viñades agora que antes non ia sentencia. Sentencia do 10 de noviembre, cando veu, sentamos e falamos, sobre todo dialogar, que sempre, porque non se pode andar engañando agora que veu a sentencia, non, pero é a cousa dos abogados que non se ponen de acordo. Eso é patraña pura. Por tanto, é increíble a soberbia a actitud para que está dispoñendo con este tema. A xente está moi enfadada e ao final vais a necesitar dos grupos para sacar adiante isto. E non facer ningún gesto, despois do tempo que levamos falando, de xuntarnos para resolver isto. 10. Ahora que hai unha brigada, que é a do PEL da Diputación, me parece extraño que cando se proceda a limpieza, que farades donde facedes xa, pois a limpadas todo isto, pero donde non andades asistido, ides, limpades un trozo, deixades o outro a medio facer, e aí queda. Eu pediría un pouco de que, onde vayan ou repartan, e que limpen, porque está todos os núcleos, zonas de concurrencia, me refero, adros, sitios onde é feito un desastre. Eu poño un exemplo que podía poñer varios, pero poño un. E o mellor Mónica sabe o que é. Marcello limparon o campo, a erva. Deixaron o que é ali un espacio como é, desde aquí hasta aí onde está del bosque, que era arrancar as ervas, e non o fixaron. Deixaron ali abandonado. O cura chamou a atención, a máis 2 mulleres limparon as ervas, que era media hora, colleron as ervas. Pero mesmo que digo eso, digo ali en San Cibrán, ou digo onde San Vicente da Capilla, ou digo en Solane, ou digo tal, por favor. E agora non digades, pois alevan un mes, porque poderon ir repartindo un pouquinho 2 para un lado, 3 para outro, 3 para un lado, 3 para outro, dicir, das cousas. E quero moito por limpiar, por suposto, quero moito por limpiar, porque temos o Concello bastante atrasado na limpieza, por non dicir, inundado de maleza. 11. Despois da reunión que tivemos cos portavoces, quedouse en que se iba a traer os informes das obras, tanto de San Vicente de Paredes como de outras, que eran de Corneira, por os fomentos, e a de Cabanas. Ao día de hoxe todavía non nos entregaron, por menos eu non teño conocimento de se outro grupo, de que se enviaron o informe ou se fixaron o informe. Por tanto, reunímonos para facer algo, para dar unha idea. Esperamos porque vai a facer o informe. Aquí non existe informe, non existe nada. Por tanto, hai que ser serios. E se non chamedes a nada. Seguir facendo como queirades vos. Só facedes. 12. Eu non sei se pasades por ali, pero é que me parece sobre onde é a Fonte do Coso. Son a Fonte do Coso. En Antón. Onde se colla hacia o barco. Iso requiere 20 minutos, un cuarto de hora de limpieza. Porque hai moita xente que para ali co coche, colle unha garrafa de agua. Entonces, Fonte do Coso en Antón, a pista de costa está intratable,
onde vai hacia a masa común, arriba da casa de Palamo, que dentro ali, aquelo, é dicir, de verdade que non, eu non sei, de verdade que non sei que pasa, pero que está todo invadido, é dicir, a limpieza dos núcleos, a limpieza das fontes, o mesmo que digo que é na pregunta 13, a fonte San Cibrao, está ben facer un muro, poñer a fonte, pero hai que ter en conta, e aí vai unha pregunta que depois que quero ver, ter en conta que cando veñan as chuvias, que agora estamos no verán, veñan as chuvias, os arrastres vai caer encima da fonte. Aquelo me parece a min que hai que darlle unha volta. E depois me preguntou os veciños me preguntaron que a intención era poñer ali unha barandilla para que os coches sugerencia que eu podo, o noso grupo, é que non se poña barandilla nenhuma, porque era parar aí na fonte para coller como se fai un Antón, toda esta, colla ali que agarraza, toda esta, a barandilla o único está reducindo o espacio. Non sei se se vai facer, se eso ou non. Eso foi o que me dixeron de que era a intención. Por tanto, non acotemos, ahora miremos se acabemos unha hora, porque poña de salir agua non sanitaria, se hai agua, se non hai agua, pero o que ven de arriba depois, cando chova, vai caer todo ali, e aquilo entón depois vai seguir. E aquí, Rosa ten ainda unhas dúas ou te preguntas máis, ou máis, para acabar, porque tamén... Bueno, o tema da Braña da Costa queda pendiente. Xa se falou varias veces, o camiño aquel, un veciño díxome que se non un mes non está arranxado, el que pon o denuncia ao Consello. Xa nos vamos así todo o ano arrastrando. Esa por esa parte. No Loureiro, un outro día por ali, na casa de Sofía, hai un tramo estreito. Pasei co coche e me dixo ela que así non me faltan no coche. Chega ao medio. Aquele tramo hai que limpalo a mão. Sei que xa vos informaron cando foste pedir os votos e ninguén me fixo caso. Así me comentou Sofía. E eu vino porque fomos ali co coche tamén, ainda é pouco. A Carballeira tamén hai un tramo que tenes que limpar a man. Non me informaron ben, pero o señor Barreiro dixo que xa pasou polo Consello. É que non lle fixeches caso. Bueno, lle fixeches caso, está pendiente. Recordou un amigo, que vou recordar. En 13, mandaste dous homens limpar, 2 ou 3, e limparon desde o camiño de baixo da carretera, xa fai un mes, non? Por aí. Desde o camiño da carretera hasta a nave de meu irmán dos Olmeiros, onde está a fonte. Cortaron as plantas todas a miña cuñada, que tiña así pola caída do muro, que ainda dixo que os tiña boa falta de limpar. Non molestaba nada, que eran plantas margaritas, xa a miña cuñada tiña limpiñas. Non sei se te das conta, así na beira da casa. En cambio, onde teñen que limpar, non limpan. Porque o tramo que baixa por onde a casa do Bon, que é da dele de arriba, que ten así un muro para baixo, está cheo de leña e malezas, que eu teño que salir por ali co coche, si ou si, ou por aí ou por outro lado, pero se vou por baixo non teño que dar a volta lá. Que baten as silvas, agora xa caen a pola para o medio da carretera. Pasaron unha vez o trator, limpar a sol pola beira de baixo, por onde lle cadrou, xa non limpou nada. A coneta está sen facer, a agua vai por riba da carretera, e xa te digo, ese tramo é o que ten falta. É o seu veciño, o camiño da Costa, e xe de fora, de mano espada. Mais nada, como ese, moitos. Está todo sin limpar. A leña é erva medra, para todo. O camiño que vai por riba da nosa casa, está lá en Fonte Velariña, tamén iba con o trator limpiado. Daba unha limpadura unha vez ao ano. Hai creo que hai ano e medio ou 2 anos, hai 2 anos que se limpou. Non sei. Seguía falando, pero eu vejo que está todo sin facer. Ali por onde por medio do lugar tamén, a casa de unha prima tamén aberta cara abaixo, que vai a unha pista tamén ao medio do lugar o ano pasado deranlle, me tuvera Pepe, limparon o tramo del todo, o camiño, este ano, só limparon ali na entrada, non sei se é que gesto que non limpara máis, se non tiñan tempo, non sei. O que me chocou a min é que empezaron nunha punta, pero deron volta. Pois do outro lado. Isto na miña orienta tamén, como daqui ao outro lado da carretera. Pararon, marcharon e... É que non
sei, se é culpa dele, se é culpa do Consello, non sei. Eu non podo dar a culpa a ninguén. Eu vexo o que fixeron é o que non fixeron. É todo. Despois, vamos pasar por escrito. Imos nós logo. Ben, antes de nada, a mí gostaría de mostrar a miña desconformidade con que o señor alcalde non conteste nada no pleno. É certo que é legal, pero o pleno así convertese nun simple trámite administrativo. E aquí, soltar as preguntas, eu creo que o debate, o consenso é a base de cualquier proceso democrático e creo que o alcalde debería contestar no pleno. Desde que estou na oposición sempre demandei eso, que se contestara no pleno. E moito menos pedimos algo fora do normal. Pero, bueno, os nosos veciños e vecinas teñen que esperar un mes a resposta do señor alcalde. Pois, bueno, me parece que é un pouco ilóxico. Na convocatoria do pleno tamén gustaríame que se especificara, sobre todo nas publicacións que se fan no Facebook ou na página web oficial da Cidade da Baña, que se especifique se os veciños e veciñas poden asistir ou non ao pleno. Na anterior convocatoria se o chamara o señor alcalde, se o dixera, o mesmo día, pero, bueno, chamamos este pleno, si igual, non sabe a xente se pode vir ou non pode vir. Como poñer non é posible a asistencia de público por medidas de protección ante o COVID, ou algo así. Vostede sabe que no anterior pleno é un veciño e tivo que marchar. Creo que, por lo menos, un pouco de seriedade neste aspecto para que a xente estea informada. E antes de comezar as preguntas deste pleno, tamén quería facer mención ás respostas que nos dá alcaldía as nosas preguntas do anterior pleno, esas preguntas que se me negou contestar naquele momento. Na nosa queixa sobre os actos do 8M, que o señor alcalde informou a comisión informativa que non iba a haber ningún acto o propio día 8, que se iban a trasladar a outro día, pero despois decidiu facer un acto, contesta o señor alcalde que a iniciativa esa dese novo acto surdiu despois da comisión informativa. Home, espero que sí, que non fora premeditado. Solicitamos máis formalidades e seriedade ao señor alcalde. Se por unha circunstancia excepcional é necesario incumplir un acordo dotado pola corporación, o mínimo e o primeiro que se debería facer é informar a corporación. Se non, que tipo de seriedade hai aquí, por moito que a iniciativa se olvida despois. Colles o teléfono, mira, disculpa que ao final temos que facer un acto, que é o mínimo. Que non pedimos nada de outro mundo. Non hai que esquecer que nós somos representantes da cidadanía e deberíase ter máis respecto polos acordos adoptados nesta corporación, que todos estamos aquí polo voto da xente, non por outra cousa. Respecto á pregunta que fixamos sobre a área recreativa de Chans, non sei se recordan vostedes, no pleno de 20 de novembro, que fixa a alusión ao Partido Popular, a petición dese mesmo pleno, a petición de compromiso por la lista, aprobamos unha serie de modificacións na ordenanza. Poden revisar o vídeo, o acta, e digo aprobamos porque se revisan o vídeo do pleno, o señor alcalde di se non hai ningún inconvinte, todos mostramos a nosa conformidade, e despois, ao final, di queda así logo por unanimidade. É dicir, que se aprobaron unha serie de acordos. Ben, as modificacións eran modificar o horario do artigo 6 de 9 a 2 da mañá, eliminar como condición para ampliar o horario a frase interese xeral, e se veu que para ampliar o horario de área recreativa de Chans non habería que justificar o interese xeral, porque todo o mundo que fai ali unha chorrascada non acaba ás 12. E indicar na propia ordenanza que era necesario crear unha lista de espera para lugar as instalacións. Nese mesmo pleno, díxose que se nos ia dar copia da modificación da ordenanza da área recreativa de Chans con esas modificacións que aprobamos aquí, que propuso compromiso por la lista, pero se votaron aquí. Bueno, pois, ahora vemos que o señor alcalde mandou publicar o BOP sin esas modificacións. É dicir, os acordos aquí que se falan no pleno parece que non vale de nada. É inútil estar aquí adoptando un acordo se despois no BOP publicose o que nos apetece. Quería saber cal é o motivo, porque esta forma de funcionar ou de traballar do grupo de goberno, en concreto do señor alcalde. Dicir tamén que nos falta documentación por entregarnos. Solicitamos o primeiro pleno que houve despois do confinamento un informe sobre as actuacións realizadas polo grupo de goberno durante o propio período de confinamento, o sea, no 1 de maio solicitamos. A
aquí falar se fixemos, e nós dixemos, bueno, pois a fixeron moito, ou polo menos contarle para que a veciñanza saiba o que fixeron vostedes durante este tempo. E dixeron que se non iba a entregar, non se nos entregou. Respecto á pregunta relacionada coa adquisición de desfibriladores, vostedes responden a Compromiso por Galicia, por escrito. Estamos pendentes da resolución dunha subvención para poder realizar a compra. Neste intre, dispoñemos dun desfibrilador na piscina municipal cedido durante o período estival polo CPI de San Vicente. Vamos a ver, eu entendo que vostedes foron ao colexio para trasladar, cederon o aparato que hai ali, o desfibrilador, e para trasladar ese desfibrilador hacia as instalacións da piscina, eu entendo que vostedes seguiron os procedementos legais oportunos. Segundo o decreto 38/2017 de 23 de marzo, polo que se regula a instalación e uso de desfibriladores externos fora do ámbito sanitario e se crea o seu registro. Segundo este decreto, a señalización da disponibilidade do desfibrilador será clara e simple. Eu fui a piscina, eu non vi ningún tipo de señalización do desfibrilador. Esa señalización tem que ser para todos e todas, non só para o socorrista, porque ser un momento que non estea aí o socorrista, ou que lle pase calquera cousa ao socorrista, non está señalizada, ou non o vi. A situación deberá precisar nos planos informativos do lugar. As persoas físicas ou xurídicas que instalen un desfibrilador están obrigadas a notificalo ao 061 e a Consellería, entregar os datos de xeolocalización do dispositivo para crear o rexistro de desfibriladores externos de Galicia. Eu son o responsable do desfibrilador do Colexio de Santa Comba, botei 2 días para facer os trámites. A min, se vostedes me din que cederon o desfibrilador que colleron e puxaron na piscina sin nada, eu creo que iso é un problema grave. Preguntamos se fixeron estes trámites e solicitamos copia desa documentación no caso de que haxa. Eu xa digo que se non fixeron estes trámites todos, están cometendo un acto negligente e grave, porque cando hai un desfibrilador, estén as instalacións que estean, non só son os usuarios das instalacións que necesitan eso aí, se hai un accidente, como está xeolocalizado, ademais ten a documentación do desfibrilador, tens que indicar cal é a porta de entrada, que ventanas hai, podes romper unha ventana e entrar no desfibrilador. Se pasa algo aquí na baña e van ao colexio porque ese desfibrilador está xeolóxicamente ubicado no colexio, rompen a porta ou rompen a ventana e non está o desfibrilador, igual temos un problema. Entón, eu supoño, espero e desexo que o Concello da Baña fixera os trámites oportunos e está ben que non nos señalicen ali, que non está señalizado, non non o vimos. Señalizalo con flechas, bueno, que non o vimos ali. Espero que se siguieran estes trámites e desde así solicitamos copia desa documentación. Ben, nunha reunión cos 3 portavoces na Casa de Cultura comentaron que había que tomar diferentes decisións respecto á actuación de mellora realizada en Paredes, en San Vicente, e quedaron vostedes en entregarnos un informe para tomar a mellor decisión conxunta e non nos entregaron nada. Eu quero saber como quedou iso. Incumpriron vostedes ese compromiso, volveron a decir vostedes unilateralmente como sempre fan? Porque eu xa digo, se é así, a Compromiso por Galicia non como máis para unha reunión que non sea oficial, non é unha comisión informativa plena. Porque vai ali, dicimos algo, que non o cumplen, para que vamos? Para justificar que se juntaron con nós? Non. Ali estaba tamén o señor Cardeso, dixeron, aquí hai que tomar unha decisión, e dixen eu, que me manden un informe, que eu non sou ingeniero, por menos para saber o que as decisións hai que tomar. Dixeron, sí, pues hasta hoxe nada. E depois dicimos na radio que en 20 días está a obra acabada. Tamén nos comentaron nesa mesma reunión que iban facer unha actuación no parque de Fiopans, e tamén solicitamos o pertinente informe de actuación que ainda non nos foi remitido. Eu recordo que o alcalde se vai a facer sí ou sí. Van vostedes facer informe ou tamén van decidir todos en contacto con grupos da oposición, facer o que lles pete a vostedes. Eu creo que se fai unha reunión, se solicitado, o propio alcalde di que se vai a entregar, o mínimo de entregar, o mínimo. As árbores que están plantadas nas marxes da rúa de San Vicente, na rúa José de Castro, Castelao, Jacinto Rodríguez, están algúns deles causando estragos no propio firme e nas beiras rúas, ademais de diversos problemas veciñais. Eu, personalmente, xa mandei un escrito para que se podara ou se talara 2 deses árbores, un deles se talou,
Pero eu creo que é conveniente, pois, miralos todos. É dicir, aí hai un seto, un acibro, non sei que, que está rayando todos os coches. Noutras casas teñen casi polas que entran pola ventana. Eu creo que, a ver, a parte que as raíces están destrozando a beira rúa, levantando a medio firme. Eu creo que hai que, eso, plantalos, ou podalos, ou cortalos, ou tomar unha decisión, porque cada día que pasa, pois vai a mellor, e depois vai haber que levantar a beira rúa toda. Veciños e veciñas de Vigobó, da parroquia de Arriba, demandan máis limpeza nas cunetas e nos arroz do lugar, que nesta visibilidade do vial. Mandaron unhas fotos e un pouco que dicen eles, que non sei se se limpa, se non se limpa, se é erro do concello, da cuadrilla, pero vi a ustedes cando estaban desde a oposición que era todo limpeza, se digamos máis limpeza, digo, bueno, cando chegan a alcaldía supoño que se notará, vai peor, pero iso está moito peor. Se queren enseño as fotos, eu creo que van ali saben só ben, que saben que non está ben, si, algo pasa. Tamén solicitamos que se revisen os espellos dos diferentes lugares, que algúns están estragados, hai ali un en Malde que non se ve nada, no Barro, no Sino, bueno, hai varios, na zona 5 no paseo de na vía, que están caídos, cheios de suicidade, que piden que se vese con claridade e cumplan a súa función. O espello está para que se vese a imaxe. Se está todo porco, non se ve nada, pois é mellor meter un espello. Entón, miralos, limparlos, cambiarlos, hacer algo, un mínimo de interese. O 14 de maio deste ano, publicáronse no DOGA a orde de 5 de maio de 2020 por la que se establecen as bases reguladoras para a concesión de axudas a entidades locais asinantes do Pacto dos Alcaldes para o clima e a enerxía sostible. Lembramos que os tres grupos políticos por representación na anterior legislatura, ao final da anterior legislatura, votamos todos a favor de asinar ese Pacto dos Alcaldes. O Concello da Baña, segundo esas bases, correspondería uns 4.000 euros para realizar traballos de asistencia técnica, para a elaboración dos planes de acción para o clima e a enerxía sostible, os PACES, bueno, son 4.000 euros que era para facer un traballo. Eu entendo que esa subvención se solicitou, entendo, non sei. Queremos ver a copia da solicitude para ver o obxecto da propia solicitude e ver se se entregou en tempo forma e nos van dar os 4.000 euros. Eu creo que unha subvención deste tipo, a ver, hai que quitas todas. Se hai que facer un trámite por firmar aquí un convenio na corporación, todos votamos a favor. O trámite previo é facer un plan de acción, os PACES. Danos 4.000 euros para facer eso. Tamén entendo que se solicitou. Ben, anteriormente, nun pleno, cando se aprobou o post adicional 2/2020, se recordan ustedes o pleno este telemático, o grupo de goberno quería deixar os 147.000 e pico euros correspondentes para gasto corrente. O señor secretario, recordo antes da votación, incluso se pronunciaron e dixeron textualmente que tengan cuidado, referíndose a que, dependendo do noso voto, poderíamos estar incorrendo nun delito por alcance. Creo que todos recordamos ese pleno. Lembro tamén que o señor alcalde públicamente dixo non é tempo de facer obras. Pero en contraposición a todo isto, esta semana pasada vemos que está realizando unha obra de mellora na estrada que vai de Vila da Torre a Cabanas, sin informar os grupos da oposición de nada. De nada. Orzamento, nin proxecto, contratación, nada de nada. Do mesmo xeito que votación na parroquia de Feipáns, que xa falei agora, que nos comentou a oposición que se ia facer sí ou sí, era que tampouco temos ningún dato. Se cadra é, tal como dicíamos, no compromiso por Galicia naquele pleno, que para que quería o alcalde este gasto corrente para facer o que xa dixen ali, o que lle pete, cando lle pete, da forma que queira, sen contar para nada coa oposición. Eu xa non sei. Agora, hai cartos para facer este tipo de actuación sen contar con ninguén. É dicir, de forma unilateral o alcalde digo, vamos a marchar esta estrada que é importante. Hai cartos para iso? Pois non teño entendido que, bueno, que a situación financiera do Concello que é delicada. Despois na súa resposta dentro do pleno confirmo que gastaron 370 euros no lugar de unha nave que recoñecen as propias respostas que non ten nin agua corrente, 370 euros ao mes. Entón, solicitamos copia do proxecto o informe pertinente se é que o hai destas dúas actuacións. A mediados deste mes de xullo, fixose público que os concellos de Santa Comba, de Uría, Coristanco e Mianzo firmaron un acordo de colaboración coa empresa Grinalia
porque dotará de material escolar e roupa deportiva escolares destes municipios. A miña pregunta é por que non se inclúe o Concello da Baña. É posible que non cumplan os requisitos, pero quería saber por qué. Pode ser que a empresa esta que non traballa aquí, non sei, que se me explica un pouco eso, porque creo que é unha axuda que era importante para os nosos veciños e veciñas. Subvencionan unha mochila para transportar o equipos informáticos, roupa deportiva, creo que é positivo. Vemos nos decretos deste pleno que xa está adxudicada a actuación para aparcamento de caravanas en Couto Carballo. A empresa Mantido SL. Últimamente esta empresa traballa bastante neste concello. Por un importe de 41.460 euros. Eu quería que o procedimento se levou nesta contratación. Se houve algún tipo de procedimento, se pediron presupuestos, se non, se chamou directamente esta empresa e dixo que Mantido vente para aquí que hai traballo. Observamos tamén que nos decretos consta unha sanción de 500 euros ao Concello da Baña por vertidos en un incendio, expediente DH de 15.64288, e quería saber un pouco de que se trata, que non teño ni idea. Podes pegar un pouco de que va esta sanción. E despois, para finalizar, pregúntame ahora mesmo os veciños que se no Concello da Baña existe algún protocolo cando morre algún animal de compañía, propiedade dun veciño ou veciña que tenga residencia no Concello da Baña. Non sei, hai outros concellos que teñen unha empresa encargada de desfacerse dos restos deste tipo de animais. Non sei no Concello da Baña, coméntame que chaman por teléfono, que dixeron que non había nada, que non sabía, que non sei. Gustaría que no pleno, que é no sitio onde hai que preguntar estas cousas, que se nos explique e que se busque unha solución. Pola miña parte nada máis, creo que David ten aí algunhas preguntas. Eu primeiro empezar a facer un rogo de que reconsideredes o de contestar as preguntas no pleno, porque estamos situando o que é un pleno. Estamos lanzando unhas preguntas ao aire, acabamos moi pronto, marchamos ahora todos para casa, moi ben, pero o pleno para mí non serviu para nada se non se contesta aquí as cousas. Eso, o primeiro rogo. Despois, facer referencia ás dúas preguntas que fixe no anterior pleno. Unha era do SAC extraordinario, que tamén citou o Grupo Popular. De 1.378 ou 48 horas, utilizáronse 50, un 6%, se contestou no informe do Traballador Social. Hai que usar esas horas, non sei se seguiron usando, dentro dun mes se queredes contestar, se me decides sí, non, ou o que sea. E outra, referente á piscina, que tamén preguntei como iba a ser a piscina, que estábamos previa a abrir esa semana no anterior pleno. Aquí se dixo unha cousa, 2 días despois me chama César, mira, enviaron un correo que o que deixaron o día no pleno, nada de nada, non vai haber turnos, non vai haber vendas. Entonces a información que se dou aquí outro día, que non vai haberá. Pedín información da empresa que, non sei se recordas, Mario, que me dixete chamar a ta empresa e contará que como fan os protocolos de limpeza e todo. A día de hoxe non me chamaron. No seguinte pleno será a finales de agosto e a piscina se cerrará a mediados de setembro. A min se percebo a... Bueno, son permitidos, como son as basares que levo eu, sigo a contestar. Con respecto ao tema do SAF extraordinario, é dicir, nós tivemos unha reunión, eu reuníme con David, que foi o que fixe a pregunta, e con Rubén Carrillo, que é o actual traballador social. Bueno, David non pudo vir presencial, que foi unha conversación telefónica. Ele fixo un informe e é o que vos podo dicir. Si é certo que o técnico, neste caso, o traballador social, que está disposto a vir ao pleno. E eu, unha de dúas, ou ben, organizamos unha reunión con representantes dos dous partidos, co traballador social, e el que vos explica a parte técnica de como se distribuíron e que criterios se siguen para distribuir esas horas, que eu creo que sería o máis correcto. E para mí, se queredes, os 2 días que queden desta semana ou a principios da que ven, e axilizamos a contestación e non esperamos un mes. É dicir, eu chamo a Andrés como portavoz, pero que pode vir calquera representante do PP, para consensuar unha hora, e con volos dous, o que veña de volos dous, consensuamos unha hora e nos reunimos co traballador social un pouco axustados ao seu horario que ten de... porque ten visitas e recibe xente, pero bueno, será que non podamos cuadrar horarios, e é a parte técnica que considero que é el que a mellor vos lo pode explicar. Eu falei con el e ele me comentou que tampouco tenía ningún problema en acudir ao pleno, e se estamos todos de acordo, que lo explique públicamente. Eu a parte técnica entendíme, a explicación que me dou eu non podo dicir como ten que facer o seu traballo. O que podo dicir é que suporía un aforro importante, que temos unha concesión de horas, que cando se acaban as horas incluso podrían solicitar máis, dunha forma hipotética, e non se están usando, é o único que quero saber. Claro. Se temos xente
que está en lista de espera de SAF, porque unha das preguntas que fixe, que cantas me contestaste sobre 20 personas, Sobre 20 personas. que se podían haber utilizado nesas. Pero tamén te explicou que... Non, a mí me explicou... Pero non é a parte política Pero que eu está non- personando, que a mí encantaríame que se necesitaba, se temos xente para usar esas 1.300 horas se usaron. Quero dicir, aquí hai un tema de técnico que escapa ao control político, porque a mí, como a vos, se temos xente que as necesita, encantaríame que se usaran. Porque aí estou de acordo que comentou antes Andrés, se non as usamos, corremos o risco que nunha seguinte concesión, como pasa con todo, non as usan, pois... É que o noso Concello faga un maior gasto cando aquí, no pleno, como facía esa referencia, do 25, se nos estaba falando que había que facer un aforro, que había que aforrar moitas cousas, que había que deixar todo, é unha cousa que é a do aforro non se está utilizando. Entonces, eu creo que aí as partes interesadas, o mellor é sentarse nunha mesa e falalo coa persona que mellor nos pode orientar. Entón, eu que vos propoño é non esperar un mes, ao final é un mes, en estas cousas é moito tempo, e eu estou disposta a dicir, programamos unha reunión, xa vos digo, eu vou me dirigir a César como portavoz de Compromiso por Galicia e a Andrés como portavoz do Partido Popular, e vos intentamos consensuar con esta... Utilizáronse máis neste mes que pasou. Creo que alguna hora máis, sí, pero poucas máis, É dicir, sí, porque a gestión está lle costando, pero eu prefiero que vos lo explique él, porque ele é o que ten constancia da parte técnica, vale? Con respecto da piscina, non é que eu me desdiga do que dixen, houve que facer un cambio, porque a miña idea inicial, por temas de seguridade, era facer 2 turnos, pero estamos sometidos á ordenanza, entón, se eu consultei co secretario, estábamos incorrendo nunha ilegalidade, porque a ordenanza o que nos di é que hai que cobrarle 2 euros a todo aquel usuario e que, diu, entre comillas, non teño aquí a ordenanza, que ten, pode ir todas as horas que queira. Entón, se eu lle cobro 2 euros porque teño que cobrar 2 euros, porque a ordenanza mo di, e lle limito as horas, estou incorrendo nunha ilegalidade. E eu, ese entre comillas, está entre paréntesis, ademais, que podes ver na ordenanza, que, é pública, evidentemente. Eu non lle dei valor a ese entrecomillado, pero si o comentei co secretario e si que procede. Entón, non podo facer 2 turnos porque estou incorrendo nunha ilegalidade. Entón, por iso, houve que cambiar, pero non é que eu hoxe diga unha cousa e vos chame unha semana despois, parecemos a contrario. Dixos unha cousa e pasou outra. Pasou outra. Sí, pero expliquei, non é, quer dizer, non podes dar a entender que de repente hoxe quero unha cousa e mañá che digo blanco, ou se digo che negro, mañá blanco, eu podemos dar a entender moitas cousas. Está como o do entrenador de fútbol que digo, perdemos polo árbitro, o día seguinte por a erva, outro día por tal, pero pasa que perdemos. E un día hai que asumir tamén que cometemos o erro. Sí, cometemos o erro e outra parte da pregunta, me dixeste, chamará a empresa, explicará... Eu pregunteille a Juanma se ti lle chamaras e ele díxeme, a mí non me chamou ninguén. Entonces, eu non sei se aí houve un error que ele non ten e está a súa disposición. O que digo o entrenador de fútbol. Ela estaba alta, o tal, pero a cousa así. Pero vamos a ver, tamén che digo, David, que vamos a ver, ti conoces esta persona porque traballaches para él. Entonces, si realmente esa información a necesitabas e ves que non te chama polo que sea, porque o que non pode intermediar entre vos de como nenos de ti chamache ou chamouche, eu se lle preguntei e me dixo que non volver a chamar. Eu veño a un pleno, pregunto yo ao representante político, non me gusta chamar as empresas, a mí esa empresa chamou unha vez, que vos lo comentei, para recriminarme, o día que dixen aquí que se cambiara a actividade de Pilates por unha actividade de CrossFit, me chamou, me dixo, mira, que me vin aquí do Concello, cando non quero preguntar se está. Foi a última conversa que tuve. Tal como me chamou ese día para tal, eu creo que non me podría chamar. Pero non lle chamei para dicirle que te chamara, che quero dicir, eso é, a relación que tedes entre vós... Eu digo que non pode chamar ás empresas, aos traballadores de aquí, non pode chamar a Rubén, explicarle como ten que facer o seu traballo, pero como a minha parte, eu veño ao pleno, falamos, esta é a casa da palabra, que vendemos así, somos políticos, temos que chegar a acordo, eu fago eso. Sí, e creo que todo o que estás botando fora, que repito outra vez máis, por terceiro, como do entrenador de fútbol. A erva estaba alta, o día perdemos por árbitro, o día perdemos por tal... Non, estivas equivocado, non che boto fora. Ti preguntaches uns datos de cloro, que eu non son experta, e eu como che estou remitindo ao traballador social o tema das horas do SAP, porque non depende de min dalas, porque eu son contrilleira, pero non son técnico e non podo dalas. Entón, como quero que eu vos explico porque é o técnico que nas pode dar, porque nós os políticos temos certas competencias, pero hai outras áreas nas que nós non nos podemos ou non nos deberíamos de meter. Non podo ir a Rubén e dicirlle quero que des as 1.300 horas. El sigue os criterios e hai uns pasos que ti como traballador social saben. Hai que abrir os expedientes, hai unha serie de cousas que hai que facer.
Entonces, o mesmo pasa na piscina. Eu non vou ir á piscina a empezar a chorrear cloro, porque evidentemente non o sei facer. Hai unha empresa encargada disso, e prefiero que ti falas esta empresa e que che dé os datos pertinentes técnicos, porque creo que é máis ágil, pero non ten ningún problema en que me den os datos técnicos de cloro, que se é o cloro tal, a porcentaje non sei que, tal, e che os Eu paso. digo a forma. Eu non pode ser que tenha que chamar a empresa, que tenha que chamar a empresa. Eu creo que desde vos teréis que fazer a xestión, e se me queres dar información, terá que dar eles. Foi como cando estábamos en confinamento e dixen, non nos reunimos nada. E me dixo o señor alcalde, que debería chamar vos a fazer a reunión. Dixe, eu creo que non. Eu creo que a xente que está no goberno ten que asumir unhas responsabilidades e non intentar darlle a volta cando eu pregunto e botar fora. Non teño ningún problema. Mañá terá os datos, ou te chamará a empresa para dar os datos que solicites. Clarísimo, además, Mira, unha cousa, se pode... Mira, dixeches que me ibas a chamar a mí para usar o portavoz, non hai ningún problema, pero tamén podes chamar directamente sí, para... eu non teño digo, problema. en serio, para organizar a reunión, porque falas directamente con eles, Sí. tendría que se vai a encargar de traballar eso. Eu quería facer unha pregunta sobre a piscina, porque eu sei que iso se ali no Antón. Aí pode vir xente de fora á piscina. Me parece ser que vai xente da igreja, que vai a estrela tarde, mas checamos terra. Non... Pública, non hai... Pode ir calquera. A ordenanza municipal está así. Sí. É unha ordenanza aprobada. Claro, como faz? Non, estou preguntando. Non hai vincula que teña que ser empadronado, nin que sea máis Como alto, podes ir nin a máis Negreira ou como a Sí, xente sí, pode sí. ir. Ou podes ir onde queiras á piscina. Son públicas, son de Además que estou titularidade pública. preguntando, que me preguntaron ali, e eu non teño nin puñedera da piscina. Pero bueno, a piscina da Baña sempre veo a tendencia de que viñeron moita xente de Negreira, sempre. Que ven. Que ven, sempre va moita xente de Negreira, non é unha excepcionalidade. Non, xa, pero claro, pero este ano, como hai un problema do... Claro, igual non notamos máis, pero Claro. sempre veo xente de Negreira, Sí. sempre veo xente de Negreira. Contame, acabaches. Si, eu Era unha nota aclaratoria sobre as horas. Ahora, está ben, claro, reunión. Ahora, si temos o técnico, terá que poñerse en contacto primeiro con os usuarios, segundo con as necesidades, e terceiro, se non sabe, pode preguntar a política social que lle informa. Si el non sabe a quen ten que dedicarlle as horas, entonces apaga, vámonos. Pero sabe, o sea, sabe perfectamente Sabe que quen ten. chamou a política social, vamos a ver. E leva tanto tempo, despois de 4 meses, levan as horas aí todas amontonadas como o tema dos contenedores. É a miña pregunta, porque Claro, eu digo, eso. se leva 4 meses aí as horas, 1378 menos 50, 1328. Claro, pero aí che vai especificar o porqué. Claro, pero eu penso, No, pero como digo, o porqué é fácil. O porqué é fácil. O porqué é fácil. Si son gratuitas, as necesidades hai que Pero hai distribuirlas. que cumplir unha serie de criterios. Bueno, hai un Non requisito lles que podes ten que dar cumplir. a quen queiras. Non se poden cambiar esas polas outras. No, pero eu non estou falando eso. Que son extraordinarias. Eu que acabo de comentaros, por exemplo, a lista de espera do SAP, que se pode. Eu Lista de espera que se a pode. opinión esta que podemos facer despois, eu creo que foi o mismo que tuvemos o día. O técnico dou-me as súas explicacións, que eu non vou dicir que sí nin que non. Non sei que me vai dar outras explicacións maiores. Eu estou pedindo, como representante de Compromiso por Galicia, mirando polos intereses do meu Concello, é dicir que se use ese equipamento que temos no asunto que nos vai abaratar custo. É o único que pido. Non pido xa ni máis reunidos ni nada. A información vale, o informe social décimo, el dou as súas perfil, vou dicir agora. Volverán a dar unhas explicacións que non se poden inquietar? Non sei. Pero claro, pero entonces que facemos? Quero dicir, se a min tamén me di eso, ele é o técnico, ele é o que ten que tramitar, que fago eu? Vamos a ver. Mónica, eu que digo é que as 1700... Claro. Mira, eu non che vou dicir como estás facendo o teu traballo. Eu non che vou dicir como No, o teu tienes traballo. traballador social, entón Sí. eu presiono e lle digo, Eu sei que dalas. eu sei como facer. Tes que dalas. Eu non che podo dicir como faz o teu Claro, traballo. tes que dalas. Entonces, él a min explícame que efectivamente son as horas extraordinarias que neste momento están vixentes que as poden quitar, que saliron a colación do tema do COVID, que non hai un período onde van a estar vixentes, pensas que van a estar vixentes todo o que é o 2020, non se sabe cando. Andrés dou unha afición bastante importante, Entonces, que é, preguntamos en política social e enterar No, pero pero vamos a ver, hai unha pregunta en política social, o que se di é que si se conceden, pero que non se sabe cando se van a rematar, que en principio era algo extraordinario que non ten unha fecha que vai ir en función de como vai todo o tema do COVID. Por exemplo, vou poñer un exemplo, as residencias de maiores, os centros de día non se iban a abrir hasta setembro, despois de repentinamente abrirnos o 15 de xullo. Entón, supostamente, abrir os centros de día, supostamente,
prevíase unha baixada desas horas extraordinarias, porque parte desas horas extraordinarias eran para cubrir aquelas persoas, sí ou non? As horas están concedidas, están para usar. Sí, pero non se Se sabe... non se usan só en centros de día, xa te digo. A xente que está en lista de espera de SAD. Outro día que na reunión que tuvemos, pusimos exemplos de xente que necesitaba limpeza na casa. Pusimos exemplos que Sí, se pero podían facer. esas horas están básicamente centradas en cuidados, non en temas de limpieza, Mira, están chama básicamente algún compañero centradas do outro concello de servicios sociais e preguntarlle algún concello da Redonda, a Negreira, Santiago, a preguntar, tendes máis de 50 horas utilizadas? Falou. E dille, como fixexe, desde logo, para Falou, ter máis? ele está Pregunta ao concello de Santiago, que é do mismo color político do vosso, que as teñen xa casi todas, que de 10.000 horas, que creo que se concello, teñas casi todas agastadas, pregunte, oi, como fixexe? O traballador Así de social rápido. está en contacto, fala con Valdudubra, a traballadora social de Valdudubra, tamén fala con Negreira, fala ca asistente social que ten a plaza na Baña, con Susana, se lle comenta, quero dicir, fala con política social, é unha persona que si se move, e é o que me justifica é que é o que ten medo é de dar esas horas e que esas horas dentro de 2 meses que os retiren e esa xente quede sin cobertura, porque ti falas de cubrir as 20 personas que temos a lista de espera. Vale, que aí ten que ser xente que xa teña a valoración feita, etc. Entón, o que ten medo é que pillas concedas, que despois de repente Xente que xa está sin cobertura. a retire, claro, pero ti Xente que xa non ten sí, cobertura. pero ti darlle cobertura durante 2 meses, pois xa retira. Pois é, unha cobertura. Bueno, Que xa non la tiene. despois retiras. Pois pois un SAD extraordinario, pois un SAD esas horas. Bueno, pois el o que argumenta é eso. É máis fácil despois para facer un Que eu informe estou- social de que lle deron que unhas vamos a horas ver. para despois que lle Eu reconozcan. estou de acordo en que hai que repartir as horas. Non me vas equivocado, eu creo que ya sei que dá. Eu non digo, É dicir, equivocado, eu estou facendo un planteamiento desde o meu... é dicir, eu ou aquí temos un criterio técnico con un informe que che pasou e reunicheste con ele e te explicou. Sí. Ti teas unha versión porque a ti desde outro sitio che dan outra versión. Unha compañera túa che dá unha versión Non, compañero, eu móvome, eu chamo, pregunto como está, eu teño datos de concellos, As horas é diñeiro. As horas Sí, é sí, diñeiro é aforro. Sí. Aforro para o que me está dañando que comentes e tal, vale, durar repartiunas. Xa ten... Está en contacto Podemos buscar datos e con buscar ese eles. contacto. Eu non coñezo, Mira, podemos está. buscar eu non dou consellos a nadie. Cando dan as horas, sacade do medio. Sacade do medio. Porque senón é certo que ti ahora imagínate que chega o mes de setembro, os ven, miran aí o ordenador, 1310 horas, requisadas. É así, funciona, é que cando nós pedíamos horas e horas e horas e horas e non deron 750, depois nos deron outros 1000 e pico, foi porque necesitábamos, non foi por outra cosa. Entón, aquí anta demanda que había, porque iso vai todo telemáticamente, ven que necesitábamos 1768, concédenos e temos apalancadas. Home, eu non sei... Bueno, Sabemos precisamente eso, que ya revisaremos pues... con... No, revisaremos para debater, porque está igual por conta do Antonio. Aquí é revisar, estudiar. Falamos Vale. co traballador social. Pero non é culpa do técnico, a culpa moitas veces é a nosa existencia. Bueno, pues, O que di David, chamar, volveremos de como novo. ves, e ir. Volveremos de novo a falar co técnico para ver si situacións que él ten un criterio equivocado. El falouse con él revisou o criterio, dixo que se asesorara, que o criterio dele era así. Pero bueno, Eu non poño en duda o criterio que teñe ele. Se ten dudas, hai arriba alguén que lle informe e asesora. si estamos de acordo en eso. Si Santiago, si Valodubra, si Negreira, si Trazo, si Ames, si toda a historia, está todos equivocados. Estamos de acordo en eso. Xa te estou dicindo que xa falamos con él, que iba a revisarlo, ele sigue con ese criterio, pero bueno, teremos outra reunión con él e valoraremos, asesoraremos de outra maneira, pois hai outro criterio. Pero insistimos lo mismo, non era un criterio político, sino que era un criterio que está levando o traballador social. Pero mira, aquí hai unha cosa que temos que poder decir despois acabamos. Si a todos lle chegan a dar horas e a Baña non lle dan horas, seguro que protestábamos, non? Seguro. Entendo que sí, evidentemente. Ahora que estemos aí 4 meses quietas, Andrés, volvo a decir o mismo, que hai unha persona, un técnico que é o que dirige eso e o que está levando ese tema. Non obstante, revisarémoslo de novo por si está aí algún fallo ou se pode mandar de outra maneira. É o técnico que ten que distribuir, que ten que facer os informes, ten que facer todo. Miraremos. Pero desde arriba, porque a responsabilidade ven por onde empeza. Miraremos, Na casa dice que non se empeza por tirar peces por abaixo, pero desde abaixo, desde arriba, desde aí hai que mover. Miraremos. Entonces non me digades a mí que están aí quietos. Hai que pregunte. Pero O sello de ministros.
o que deixo. É como todas as cousas. A escola de música, cando dan a solución a escola de música que están legalizadas ou que teñen unha documentación. Aquelas que non teñen, non teñen. Ou dan, como por exemplo outro día, que hasta me preguntaron a mí, que a asunta que tuvo o servicio de normalización lingüística. Aquí temos Negreira Valle, que quizá ser rianza porque dan menos. Non fomos dos primeiros que empezamos. A Baña son os primeiros. E depois, conjuntamos con Negreira. Aí está. Entonces, os que queren entrar, entran, pero si temos o servicio e non traballamos no servicio, tamén nos quitamos o dinheiro da subvención do servicio. Entonces, estas cousas son para agilizar. E eu digo que hai que moverse máis rápido, non esperar. Eu non sei o que pode pasar daqui a final de ano, pero se as quitan, depois lamentámonos. E os nosos usuarios están, porque a mí, claro que é xente que a mellor que unha hora, pois pode lle dar 2 horas, como dicía David, pode lle dar aos que esperan, pode lle dar aos que estaban no centro de día, ou pode lle dar a outro tipo. Pero, home, eu non sei, logo, son 1.378, non son 300. Vamos a revisar. ¿Alguna cosa máis? Vale, damos por finalizado.